A Deputación de Pontevedra e o Concello do Grove queren converter o Adrovello nun referente arquitectónico da comunidade e que deixe de ser motivo de disputas políticas. Para elo, ambas administracións propoñen a creación dunha comisión xunto coa Xunta de Galicia e Costas do Estado para establecer as medidas a tomar para garantir os coidados da zona. Adrovello necesita xa da colaboración das administracións. Adrovello ten que estar por encima de concellos, diputacións e xuntas de Galicia. Adrovello é o xacemento, é a referencia histórica, patrimonial, cultural, etnográfica de San Vicente. Este plan director abordaría as actuacións a realizar no Adrovello tanto a curto como a longo prazo. As máis urxentes serían evitar o deterioro da zona e conseguir a súa declaración de BIC. Un plan director que tenga en cuenta actuaciones inmediatas para que el deterioro que se está produciendo no siga adelante. El siguiente paso paralelo e inmediato tiene que ser la declaración de BIC de este yacimiento arqueológico y posteriormente también hay que hacer actuaciones administrativas como es la cesión oficial de los terrenos por parte del Servicio de Costas. Os coidados da zona son o que máis preocupa no Concello do Grove. Dende o goberno local xa levaron propostas á Xunta para evitar que as dunas deterioren os xacementos. O equipo de Cacabelos descarta realizar outras accións na zona se antes non se garanten os cuidados das excavacións. De nada vale ahora mismo cambiar o trazado desta carretera, desta estrada, expropiar todos esos terrenos e resulta que o que temos aquí o temos totalmente abandonado. Home, sinceramente, pois parece que non ten moito sentido eso, non? É certo que os informes din que isto solamente pode corresponder a un 25, un 30% do que pode haber. Pero se ese 25% non temos coidado, non temos musealizado, non temos indicado, non temos sinalizado, non temos protegido, de verdade alguén pode creerse que vamos a ser capaces de manter o que hai debaixo? Dende o Concello piden á Xunta que actúe na zona e cumpra coas promesas que fixo hai un ano. O desexo do goberno de Cacabelos é protexer e descubrir todo o xacemento do Adrovello e que se obteña a declaración de BIC xunto co Castro de Carreiro e as Salgadoiras da Barrosa.